Os días 5, 6 e 7 de abril, os concellos de Pontevedra, Moraña, Vila de Cruces, Forcarei, Redondela, Alhama e Valença acollerán a segunda edición da Epic Race, unha proba que, tal e como dixo esta mañá a presidenta da Deputación, converterá Pontevedra no gran evento nacional da bicicleta. Eu quero felicitar os organizadores desta proba porque foi unha grande idea. Eu estou segura que a provincia de Pontevedra se vai a convertir nunha grande referencia en todo o que ten que ver con o mundo da bicicleta, que imos ser capaces de atraer a xente de toda España e de Portugal, e de feito este ano, pois unha das novidades é que tamén unha proba se vai a realizar no país veciño e amigo. O director desta proba describe unha da seguinte maneira: paixón, emoción, diversión, sufrimento é o que ofrece esta Epic Race Pontevedra, esta segunda edición da Epic Race Pontevedra, e ademais a internacionalización. Xa non solamente somos unha proba que se fai en Galicia, sino que somos unha proba internacional que vai a transcurrir por varios dos concellos pontevedreses e tamén, en este caso, por a Eurocidade, por Valença, que é o concello que incorporamos novamente nesta edición. Unha proba que nesta segunda edición contará con datos escalofriantes, segundo Víctor Cimadevila. Os datos son escalofriantes: 550 kilómetros, máis de 14.000 metros de desnivel acumulado positivo, é dicir, de subida, sin parar, mañá, tarde, noite, geolocalizados a través dun GPS, cunha logística espectacular por parte da organización, no que todos os participantes están totalmente controlados a través dunha plataforma Track the Race. Podemos saber en cada momento onde están, cun botón de emergencia en caso de que suceda algún tipo de avería, cun equipo de quads de rescate, con ambulancias, é dicir, unha logística dunha proba destas características, dunha proba internacional que, como ben decía a presidenta, non chegou para estar aquí únicamente un ano ou dous anos, sino que chegou para ser a proba non stop máis importante de España. Unha segunda edición que conta con 160 inscritos, o dobre do ano pasado. As persoas participantes enfróntanse a un percorrido de 8 etapas pola provincia, ao longo do día e da noite, desafiando os montes e gozando das paisaxes máis fermosas das Rías Baixas. Todo elo cun límite de 51 horas no que terán que completar os 550 kilómetros que compoñen a proba. Cabe decir que hai unha opción máis reducida, isto de reducida entre aspas, de 280 kilómetros e 7.500 metros de desnivel acumulado.